O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Abrimos novo programa O Futuro de Hoxe con Modepen. Están con nos Alfredo Hernández. Moi bo día, Alfredo. Hola, que hai? Buenos días. Tamén Manuel Martínez Tato. Moi bo día, Tato. Bo día. E hoxe temos un convidado especial. Alfredo, deixote que nos lo presentes. Bueno, hoy tenemos un invitado de lujo para despedir el programa. Hasta septiembre que volveremos. Esperamos volver, ¿no? Volveredes. Bien, se trata ni más ni menos del presidente de Modepen Galicia. Él, mejor que nadie, está totalmente al día de cómo están todos los temas de las pensiones y cómo funciona. Y de eso hoy nos va a hablar Gonzalo Valo. Bienvenido, Gonzalo. Hola, moitas gracias. Eu encantada porque non te coñecía de antes, así que un placer xa poñerte cara porque falamos moito de ti neste programa, Gonzalo? Bueno, unha primeira pregunta para abrir a conversa, que como dirías ti que está agora mesmo o sistema público de pensións? Bueno, o sistema público de pensións xa leva tempo que non está ben, non está bollante. E non está bollante non porque non poida aguantarse o sistema tal como está, un sistema de reparto interxeracional, no cal os traballadores actuais están cotizando para os que están agora mesmo xubilados pois cobren a súa pensión. Igual que fixeron os que hoxe cobran cando estaban traballando tamén. E esperemos que os que están a día de hoxe traballando e cotizando cando se xubilen poidan eles tamén seguir cobrando esa pensión. Realmente o sistema público de pensións é un bocado moi apetecible, sobre todo para os grandes grupos inversores, banca e aseguradoras. Están tratando por todos os medios de influir para que as traballadoras e traballadores fagan plans privados de pensións. Uns plans privados que nin sempre son rentables, nin cando chega o momento da xubilación moitos dos que suscriben eses plans van a poder cobrar, porque poden quebrar. Este é un sistema onde se, digamos que se fai unha inversión de risco e poden quebrar eses plans. De feito, aconteceron xa casos, e hai casos a nivel non só de España, sino a nivel mundial, donde grandes grupos de aseguradoras pois quebraron e os traballadores que tiñan os depósitos nesas aseguradoras pois se quedaron sin nada. Precisamente hoxe hai unha noticia, a comentábamos antes fora de micros un pouco, pero creo que xusto cadra perfecto co tema que temos hoxe. Agora falamos de como está o sistema público de pensións, pero sempre se pensa tamén no futuro, próximo e tamén a longo prazo. Hoxe a noticia que vía eu nun medio de comunicación, en concreto en La Vanguardia, é que os mozos, as mozas, deberemos xubilarnos, me inclúo aí, aos 71 anos para soster o seu nivel de vida. É un titular especial. O que chama a atención é a idade de xubilación, a que teremos que nos xubilarnos, 71 polo de agora, e logo o final do titular para soster o seu nivel de vida. Como valoras ti este titular ou esta noticia? O titular vai precisamente na liña que viña dicindo, non? De que hai intereses para, de alguna maneira, obligar a xente que está traballando a que suscriba plans privados de pensións. Que ocorre? Que a parte se está legislando precisamente nesa liña. O incremento dos anos que che obrigan a ter cotizadas para poder cobrar vai nesa liña. Se estábamos en 15, pasamos a 27. Agora dícese que para poder cobrar o 100% tens que ter 37 anos cotizados. A día de hoxe, co tipo de empregos que hai,
é moi difícil que un traballador que empece a traballar na actualidade con 20, 22 anos ou 25 ou 30. Tendo sorte, Como é o claro, os caso. 22, 25, porque xusto a rematar se estudas un grau ou un curso ou que sexa, pois... Claro, claro. Entonces, vanche exixir os 37 anos e queren que sea toda a vida laboral para facer o cálculo da pensión, co cal, o incrementar os anos para facer o cómputo de pensión, ao ser máis anos, vais a reducir. Porque vanche entrar desde o principio de todo que cobras, imaginemos, eu cando empecé a traballar cobraba 3.000 pesetas, que son 18 euros. 18 euros. Acabei cobrando un pouco máis, non? O 60 algo cobraba un pouco máis. Pero se che meten a media, a min o cálculo fixosme sobre 15 anos. Agora xa está en 25. E se o pasan a 37, a xubilación que van a cobrar é ridícula. Ridícula. Entón, o que hai que tratar é de que non se faga ese incremento para facer o cálculo da primeira pensión, que a taxa de reposición se manteña, digamos, agora debemos estar cerca do 80%, 75%, ou 70 algo por cento, e a taxa de reposición que é a relación que hai entre o último salario que cobraches e a primeira pensión que vas a cobrar. Se cobrabas 1.000 euros, se é o 80% vas a cobrar 800 euros. Claro que cobras en función da base de cotización que tiñas. Se a base de cotización tamén, debido aos salarios que están... Nada. A Tato sempre lle soa o teléfono en directo, el ten unha alarma aí que aos seus contactos lle sona. A ver se podemos apagar. Está tentando, bueno, me estabas falando da base da cotización, Gonzalo. Sí, na base de cotización. Se a base de cotización é debido ao salario que temos, e afortunadamente incrementouse o salario mínimo. Por lo tanto, sube a base de cotización algo. A ver, parece que é insistente. Sí, vais a ir, Tato, a ver se algo importante. Sí, sigue, Gonzalo. Sí. Entonces, eso vai influir na pensión final que cobres. Se, ademais deso, de ser unha cotización baixa, se incrementan os anos para facer o cálculo desa pensión, outro elemento máis a que se baixa a pensión. E chegarán a edade que hoxe estamos nos 67 anos, pois que sexa un ingreso mínimo que é imposible na relación que hai de precios a salarios, vai ser moi difícil ter unhas condicións de vida adecuadas nos últimos anos da vida que calquer traballador ou traballadora que traballou durante hasta os 67 anos, e como ti dices, se o queren pasar aos 71, a ver en que postos de traballo unha persoa pode chegar a esa idade. Claro, imagino que dependerá, non? Dependerá das traballo. Hoxe por hoxe hai xente que están en vos postos de traballo, que están en oficinas por aí, sobre todo directivos de grandes empresas, e se poden traballar aos 71, hasta mentres a mente lle sirva, poden traballar, porque físicamente pois o esforzo non é. Pero un traballador normal, pois, dificilmente vai poder chegar. E entonces, por eso, están metendo ese medo de que hai que chegar aos 71 anos. E hai que preguntarse cal é a razón de por que hai que chegar aos 71 anos. E hai que chegar aos 71 anos debido á precariedade dos empregos que hai e as condicións de traballo e incluso a permanencia nos postos de traballo, porque permanentemente estánse... O exemplo que temos, por exemplo, agora mesmo, neste mes, no tema do ensino, traballadores do ensino, profesores que están nos mandando ao paro. E en setembro volverán a coller. Co cal non hai unha continuidade nas cotizacións e iso vai influir finalmente nas pensións. Mira, Alfredo, sí. Mira, Gonzalo, yo estoy viendo aquí en el WhatsApp de Modepen, alguien ha colgado una nota de prensa que dice: la Seguridad Social registra un superávit de 2.835 millones hasta mayo.
¿Qué hay de cierto en eso? Porque siempre nos están diciendo que no hay dinero, y que no hay dinero, que no vamos a cobrar, que bueno, la gente está mentalizada a ello, y ahora pues ves estas noticias. Sí, vamos a ver. Isto ocorreu cando o tema da famosa hucha das pensións, sabedes que a hucha da... Ai, perdón. A hucha das pensións, pois, creouse nos Patios de Toledo no ano 1995. Bueno, acordouse a Constitución da creación desa hucha das pensións, co fin de os excedentes de cotización que había, o sea, das cuotas que aportaban as traballadoras e traballadores, aparte de pagar todos os gastos de pensións, etc., sempre había un excedente. Entonces, trátase de que ese excedente vaya a esa hucha das pensións. No 2002, Aznar foi quen, ao final, creou a hucha das pensións. E o primeiro ano, que foi no 2000, se creou a hucha das pensións. E ese ano fixos a primeira aportación, que foi de 601 millóns de euros, que era a parte correspondiente do excedente que había no ano 1999. No 2000, 601 millóns de euros. No 2011, tiñamos na hucha das pensións 66.715 millóns de euros. O cal é unha cifra importante. En pouco tempo, o goberno Rajoy deixou a hucha das pensións en menos de 8.000 millóns. Pero no para pagar pensiones, Precisamente, en 8.000 millóns de euros. E iso subíndonos o 0,25%, aquel famoso, que ese foi a consecuencia de que os pensionistas salíamos á rúa, con aquelas movilizacións grandes que se fixeron no 2018. Ainda que a nós, como Modepen, empezamos no 2015 a traballar isto. A partir, precisamente, no 2011, que foi cando, no 2008, cando Zapatero conxelar as pensións. Aquel ano non se subiron as pensións. Aí xa empezou a crearse un certo caldo de cultivo que pasou de ser, cando Rajoy puxo 0,25, pasou de ser, digamos, a conversación ou o debate na cafetería, na barra do bar, pasou á rúa xa. E aí houve unha eclosión do movimento pensionista que conseguiu botar abaixo ese 0,25%. Este goberno, pois, conseguimos que se eliminase o 0,25, se foran subindo en función do IPC, que é o parámetro que había hasta aquí. Iban subindo as pensións en función do IPC, que aí xa sería outra discusión á parte se o IPC é o correcto ou non é o correcto. Porque o que nos afecta, sobre todo, a gran maioría de pensionistas é a cesta da compra. E a cesta da compra incrementouse moito máis que ese IPC medio que se... Sí, eso é unha realidade para todos. Que se contabiliza como tal, non? Hombre, as grandes, digamos, ou sea, as persoas que teñen grandes ingresos sinten menos esas consecuencias, non? Pero a maioría dos pensionistas, e xa non digamos daqueles que están cobrando a pensión mínima, que eses xa teñen moita máis dificultad para poder chegar a fin de mes, que, dito a parte, a gran maioría son mulleres. Claro. As mulleres son as que están cobrando unha pensión menor. E ten o seu porqué. A muller, pois a súa vida laboral e as carreiras laborais son moito máis cortas, porque tuveron que atender as crianzas, tuveron que atender as persoas con discapacidade, con dificultades... As mulleres sempre foron as coidadoras. E o seu traballo non ten a repercusión na seguridade social que cando chegan á xubilación, pois pasa eso, que teñen esa. Non cotizaron ese traballo. Que é traballo. outra das temas que temos de tratar de ir eliminando a brecha de xénero. De feito, estas últimas subas que se fixeron nestes últimos 3 anos, as pensións mínimas incrementáronse bastante máis, un porcentaxe bastante máis alto que as pensións normais, que as pensións máis altas, non? Estas son as realidades, pero eu como persoa nova que son, sempre me gusta, cando falamos aquí un pouco do futuro, tentar dar unha visión de esperanza a aquelas persoas que nos están escoitando. Imos a ter pensións?
Sí, digo así rotundamente, sí. Vamos a ver. Cando... perdón. Aquí está un discurso que se está emitindo de forma interesada. Claro. Para que total, eu non vou a ter unha pensión, como non vou a ter unha pensión, fago un plan privado. O digo porque é unha conversa que no meu redor xurde moitas veces, non? Non imos a ter iso, non? Pois ese discurso interesado é o que temos que combatir. Dice, ten que haber pensións. E ten que habelas. E vai a velas. E vai a velas se loitamos por elas. De feito, os que hoxe estamos loitando polas pensións, máis que polas nosas, que sí, estamos, conseguiuse que se vai incrementando esa pensión en función do IPC de cada ano, pero máis que nada estamos intentando que o sistema se permanezca no tempo, loitando para que os que hoxe estades traballando chegue o día de mañán e teñades o dereito a vivir os últimos anos da vida en condicións adecuadas, e para iso fan falta uns ingresos que están tratando por todos os medios, o que están intentando forzar que se fagan plan privados. Logo, o que sexa, ¿no? Te quería hacer una doble pregunta, dado el tema que estamos tocando, ¿no? La primera es, ¿qué pasó con el dinero, el sablazo que le dio Rajoy a la hucha de las pensiones? Que dijo que lo iba a devolver y no se ha devuelto nada. ¿Y qué pasó con todo lo que se ha pagado indebidamente, que se tenía que hacer una auditoría a la Seguridad Social, a las cuentas, para ver la cantidad de dinero que se ha utilizado para pagar cosas que no eran de las pensiones? Claro, todo eso son cosas que es dinero nuestro, de los pensionistas, de todos los españoles, que ha desaparecido y no hay nadie que se haga responsable de ello. Sí, bueno, aquí hai dúas cuestións. Unha é como desapareceu, como foi quitando esa hucha dos 66.815 millóns de euros ata chegar a eses 8.000, o goberno Rajoy pois estivo quitando sobre todo para pagar as extras era onde se utilizaba ese fondo de pensións. Estaban quitando pois cada 6 meses unha cantidade importante hasta chegar a eso. Esa unha. Logo outro que apuntas do tema dos gastos non... Perdón, é que como me fala a pregunta a ti, por me dirixi a ti. Os gastos indebidos, non? E é que as pensións non contributivas e os complementos a mínimos teñen que salir dos presupostos xerais do Estado e non das cotizacións dos traballadores. Entón, se ese diñeiro non chegaba, o Estado, vía presupostos, inxetaba na hucha das pensións unha cantidad. X cantidad. Que esa cantidad viña a ser no 2000 sobre os 20.000 millóns de euros. Entón, conseguiuse que os gastos impropios se fixera cargo o Estado a partir do 2022, creo que 22, 23, ahora mesmo non teño a data exacta, non? E entón, aí xera un incremento a maiores nos ingresos das contas. Que ocorre? Agora, precisamente, onte publicouse no Boletín Oficial do Estado unha reforma para tratar de que eso volva atrás. Explícome. A AIREF, a Axencia Independiente de Reforma Fiscal, que de independiente non ten nada, porque os que a compoñen prácticamente veñen todos da banca, por lo tanto, entonces, cada 3 anos, a partir do 2022, cada 3 anos, a AIREF vai facer unha valoración dos ingresos e gastos das pensións, do sistema público de pensións, si é sostible. E entón, estáse facendo un estudio hasta 2050. Ese primeiro estudio ten que facerse antes do 1 de abril de cando lle toca, trianualmente se fai esa valoración. Entón, fixose este ano no mes de marzo, e na situación actual
a conclusión era que na situación actual, con moi pequenas modificacións que haxe que facer, pero prácticamente nada, está garantizado o sistema público hasta 2050. Nesa valoración, claro, estaban tamén as aportacións que facía o Estado, pero poñíanse como ingresos. Pero agora ocurre que o mes pasado o Estado, o Goberno, pídelle a AIREF que faga un informe, digamos, un añadido para o ano 2026, cando o próximo informe correspondería en 2028. E aí xa queren que se introduzca a modificación outra vez de eses ingresos que aporta o Estado vía presupostos, que pase a ser como préstamo. Si pasa a ser como préstamo, vai a déficit da Caixa das Pensións. Polo tanto, volven outra vez ao de antes. Entón, vamos a ter de verlle noso Estado unha cantidade anual cando é o Estado que na ten que aportar e contabilizar como ingresos, non como préstamo, que contabilice como ingresos como estaba estes 3 últimos anos estaba facendo. Gostaríamos falar moito máis disto, non nos queda moito tempo, pero creo que esta entrevista é a conclusión perfecta para esta temporada, porque hoxe se despide Modepen, pero até o mes de setembro fan a parada do verán, unha temporada especial porque ademais pasou Modepen de ser pois unha sección habitual dentro do programa Día a Día a ter o seu propio programa, O Futuro e Hoxe. Alfredo, Tato, que estivestedes durante toda esta temporada e outras antes, balance da temporada, próximo ano seguiremos esta senda. Que nos sigáis tratando como siempre, ya nos confirmamos. Iso está feito. Tato, queres dicir algo? Sí. Pero ao micrófono, Pero é mentira. Aí. Ante todo, darlle as gracias á Radio Municipal de Tui por a atención e por prestar a que aquí lle demos a pulga aos conciudadanos e aos conciudadanos que escoitan Radio Tui, tamén as gracias por aguantarnos, ainda que tamén hai que reconocer para a nosa parte que non nos fan ningún caso, pero ao menos é outra historia. E dicilles que en setembro nos volveremos a estar aquí, que o pasen ben, que disfruten dunhas boas vacacións e que se preparen para o que ven. En setembro, Tato vai apagar o teléfono antes de entrar aquí. É o obxectivo da próxima temporada. Gonzalo, eu encantada de coñecerte, volveremos a falar. Sí. E creo que queres dicir algo máis para pechar. Sí, para que decirle a xente que a loita continúa. De feito, nós formamos parte da Unidade de Acción Estatal, na cal está a COESPE, está o Movimento Pensionista Euskal Herria, están os andaluces, están, bueno, de todo España, non? Digamos que é unha organización aí, plataformas independentes, pero que nos poñemos de acordo, non? Estamos tendo reunións periódicas. E dentro deste labor da Unidade de Acción xa temos programado o 25 de outubro, temos unha manifestación en Madrid. Como todos os de anos. todo o Estado. Sí. Todos os anos estamos facendo eso. Entón, xa estamos traballando nesa liña do 25 de outubro. Perfecto. E animar as traballadoras e traballadores xóvenes como a ti, que estades hoxe traballando, estades contribuindo a que as nosas condicións de vida sean as adecuadas para unha persoa, que vos seguides, se sigue na loita, ides a cobrar unha pensión como é debido, pero hai que loitala. Non nos dan nada, e incluso cando nos lo dan, hai que seguir loitando porque nos lo quitan de inmediato. Bueno, pois con esa mensaxe pechamos o programa de hoxe, pechamos a temporada deste curso, non ano, curso, e volvemos a vernos en setembro. Pasade un moi bon verán. Igualmente, moitas Y gracias. que no haga mucho calor. Bueno, eso xa é outra petición. O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen.